Anxo Muiños, que se fai chamar Anxo Muiños, pero en realidad ese non é o teu nome. O meu apelido é Gómez Figueira, pero gusta máis o alcume Muiños. Ben. Pois nada, hoxe é o día do libro, queremos celebrar nesta presentación do teu libro, dos teus libros, Uira Mouramia, Eterno Mar de Lot. Eu non vou facer ninguna entrevista, nin nada, vai a ser o que nos conte todo o que queira. Así foi. Dividimos o que era Boa, que lle chamábamos, pois quedou dividido en Eterno Mar de Lot, a primeira parte, e Fuxir a Mouramia, que é a segunda. Eterno Mar de Lot é porque hai unha parte que transcurre no Mar Morto, os árabes chamanlle Mar de Lot ou Mar Morto, os portugueses, por exemplo, chamanlle Mar Salgado, aí hai como un antes e un despois. Fuxir a Mouramia ven de que, teño falado con Rocío máis dunha vez, nunha das primeiras colonias anglosaxonas que houve en Norteamérica, na illa de Roanoke, pois ali chegou un barco que éramos da primeira colonia, non a corona británica interesáballe colonizar Norteamérica, cando volveron outro barco, 3 anos despois xa non había ninguén ali. E nun poste estaba como tallado Croatoan. Entón, os indígenas desa illa chamábanse, eran da India Croatoan. Entón, nos libros de escola, cando estudan a historia de Norteamérica, estudian que os indios Croatoan acabaron cos primeiros colonos, asasinados. Pero, máis ben crese que foi ao revés, que os colonos consideraron que a vida de como vivían os indígenas era máis digna e máis próspera que a que tiñan eles en América, a súa forma de vivir, a súa forma de entender o mundo, e foronse a vivir cos indios. De feito, foi como un mito bastante extendido, aunque non estuvera recollido nos libros de historia. Despois atopáronse restos arqueolóxicos que o demostran, e tamén indígenas de ollos grises, da mistura dos europeus cos tanto así misturas, non? Entón todo parece que corrobora eso, non? Esta é unha das historias que están aquí dentro. Sí, é unha das cousas que se contan, non? Entre un montón delas así de interesantes ou moito máis aínda. Pero bueno, esta a min tamén foi das que máis me... Sí, hai realmente unha pinceladiña moi pequena, non? Unha pinceladiña moi pequena. Tamén, entre os colonos, chegou un momento que cando un colono se iba ás montañas e que se aillaba non quería saber nada da civilización, dicían, fuxeu a Croatan. Entón, fuxir a Croatan é marcharse do mundo alá ruído, non? Por así dicilo. Entón tamén, de aí ven un pouco isto, e tamén porque o mudo, a él, a súa avoa, cando non había algo que non cría ou algo que lle parecía moi fantástico, dicía, bon, eso será en Mouramia, ou eso debe ser en Mouramia. Entón, o mudo chega un momento que se marcha de San Francisco e fuxe, non sabe a onda, pero fuxe. Entón, é fuxir a Mouramia. Está libro ese ensaio ou está novelado? É un novelado, como conversas, que as conversas, pois, é a forma de que se chega a información, non? Vou describindo sitios e tal e tunga, pero sobre todo, cando, por exemplo, hai unha parte en Eterno Mar de Lot, cando están no mar Exeo, que aí meto moitos filósofos gregos, non? Os epicuros, os cínicos, os estoicos. Entón, en cada capítulo vos van falando dunha escola de filosofía. Si, tamén quería dicir que había que cambiarlle o título sí ou sí ao libro da Xinque, porque Xinque, eu propuxerelle a miña filla que me axudara a escribilo, por eso está Eira Gómez é a miña filla, entón hai unha parte diarística que a escribe ela, aquí, en Eterno Mar de Lot. Eterno Mar de Lot un pouco ven sendo o que era Xinque modificado. O sea, os dous son modificados e ampliados. O sea, é Xinque, o mesmo Xinque, pero modificado e ampliado. Sí. Entón, cambio, hai cousas que cambio. A mitoloxía dos nativos norteamericanos costaba moito, a mitoloxía africana, pero a mí o que máis me chega quizás é a mitoloxía celta, non? É o que máis considero que o sustrato
que temos en Galicia. Entón é que máis me chega. Estas lendas que temos en comuns cos irlandeses, cos bretóns, con Escocia, con Gales, con Man, é que máis me gusta. Sí, sin dúbida, sí. A mí me interesa saber, como escritora también, ¿cómo es tu proceso creativo? ¿Cómo es el proceso por el cual conviertes tus ideas en un libro? Si vas escribiendo bocetos por donde pillas, si tienes algún método, me parece interesante. Sí, non teño ningún método, son unha anarquía personificada. Non teño ningún método, prefiero ademais non ter ningún método. Prefiro partir de como vai fluindo. Eu aseguroche que cando estaba leyendo la obra, digo, jolín, como se lo piensa, Porque es que se ve todo tan, y que tiene un hilo narrativo que es que no se rompe por ningún sitio, y digo, joder, pero esto, ¿cómo lo enlaza? ¿Cómo te mete en el libro sin saber cómo? Yo también pensé que utilizabas algún método. Agora os próximos transcurren nunha illa, non? Unha illa utópica que se chama Landa Seiva. A ver, estás che gustando? Bof, me encantó, sí. Que ben. Pero estou deseando ver en papel. O mesmo, cando xa o tes en papel e que xa podes que estar no ordenador e tal, e buscando, entonces a verdade é que teño moitas ganas Ao final de todo ver está en papel. relacionado. Pero ao final todos os libros son autónomos por si mesmos, non? Ainda que non sepas de que vai, tú leste e o que conta, vaiche gustar. E non tes porque, claro que si lees os outros sí que te vas a meter dentro da saga, pero se non, podes ler igual. Sí, eu creo que agora ocurreseme que eu o que pretendo facer un pouco como Rayuela, non? De Cortázar, que podes ler calquera capítulo e atopas de sentido igual, non? Pois sí que pretendo facer un pouco así, que non é fácil, Porque, por exemplo, Fuxir a Moraña empeza con Un vello barco a California. Pero bueno, sí, eu creo que podría ser autónomo. Unha pregunta, hai edición en galego destes dous libros? Puxe a traducción Xinque, pero en vez de quedar unha traducción exacta de Xinque, pois dou lugar a estes dous, porque fun ampliando e tamén fun cambiando conceitos, non? No tema das enfermidades ou no tema de algúns conceitos que temos tamén unha cousa que sí que me interesa recalcar é que ás veces a historia manipula as cousas, non? A historia fan os vencedores. Entón, nestes libros é unha cousa que intento tamén dar pinceladas sobre eso, non?